Vendo as necesidades de moitas familias durante este confinamento, que non dispoñen nos seus fogares de impresoras ou mesmo de ordenadores e internet. O Concello decidiu poñer á súa disposición este servizo de impresión. O que se pretende é que os rapaces non queden atrás nas súas tarefas escolares e poidan seguir avanzando na materia que a diario lle envían dende os colexios. Chegaron demandas ao Concello de que había xente que non tiña para imprimir ou que non tiña todos os recursos necesarios, wifi ou demais medios online para poder traballar. Entonces, desde aquí, o que se tratou, con medio dos directores dos centros, algúns que xa nos solicitaron, facer darlle esta opción á xente que non ten medios de poder imprimir os traballos que lle mandaban os profesores. Ademais, estás a colaborar tamén no reparto dos libros que quedaron nos centros educativos, a consecuencia do remate forzado das clases. A raíz desta petición que se está levando a cabo, xurdeu outra que nos indicaron tamén os directores do centro, que son os libros. Moitos nenos recolleron os libros así depresa correndo os primeiros, pero os libros da terceira evaluación, por exemplo, están todos nos centros educativos. Por medio dos directores se acordou de facer a entrega nas casas destes libros. E unha vez recibidos encargos que se fan a través das propias direccións dos colexios, no Concello póñense mans á obra a imprimir todas as tarefas. E unha vez realizadas, grazas á colaboración de voluntarios de Protección Civil, comeza o reparto. Todo o material é entregado ás familias nos seus propios domicilios. Polo de agora non son moitas as familias que botaron man desta iniciativa, pero dende o Concello confían en que cada vez vayan a máis.